espectador que tanto pasou ao outro lado da pantalla. Chamo me Saúl Varela Hermelo e a contar a miña experiencia co COVID-19 ou comunmente coñecido como coronavirus. Xa coñecía a existencia desta pandemia antes de que chegara ao noso país, pero foi o 12 de marzo cando chegou a noticia de que España entraba nun estado de alarma que duraría máis do que nos pensábamos. De primeiras a min, a noticia de que íamos estar na nosa casa durante uns días non me desgustou para nada, pois non tería que madrugar para ir ao instituto nin andar dun lado para outro. Pero, incrédulo de min! Esta situación non nos deixaba facer nada. Non puidemos ver os nosos familiares nin amigos, acaban as actividades extraescolares, as quedadas con amigos, incluso non podíamos sacar o can. Os primeiros días resultaron levadeiros, pois eran como unhas pequenas vacacións nas que faz o que máis te gusta. Pero co paso dos días, todo o contrario. Chegamos a certo punto de aburrimiento e monotonía que as comidas pasaron a ser o momento máis emocionante do día, incluindo tamén a saída ao balcón a xoito da tarde para aplaudir os sonos sanitarios e a súa grande labor. Como a situación tras os primeiros días de confinamento non melloraba, temémonos que adaptar en moitos aspectos a esta nova situación. O curso escolar debía continuar, polo que, xa en abril, estábamos dando clases de forma telemática. Este é o punto no que pasamos de ter todo o tempo do mundo a non ter ningún. Os deberes comezaron a encher o noso buzón de entrada do correo. As tarefas na aula virtual multiplicábanse nun abrir e pechar de ollos. E as clases por videoconferencia apareceron nas nosas vidas para quedarse. Pero penso que entre tantas cousas negativas podemos sacar outras tantas positivas. O confinamento axudoume a pôr en valor todas aquelas pequenas cousas que tiñamos no noso día a día e que non valoraba o suficiente. Os abrazos xa son artículo del uso, o igual que toda a mostra de cariño cara a alguén. O estar separados dos máis queridos as tú me quererlos ainda máis. A día de hoxe, a puntiño de rematar o proceso de desescalada, seguimos en estado de alarma. Tres meses despois, que unmo diría, xa gozamos de algúns privilexios, como xuntarnos cos nosos en grupos reducidos, ir ao bar, ou incluso darnos un baño na praia. Tamén fixemos dous amigos que nos acompañarán a partir de agora durante moito tempo. A mascarilla e o xel hidroixénico. É duro pensar que non volveremos a vivir como antes, que non todo será o mesmo, pero temos que pensar que temos por diante unha nova realidade por coñecer. E eso non quere dicir que xa mala nin peor. Está claro que aínda nos queda moito por diante para conseguir combater a este virus, pero está claro que que xuntos soubemos como mantelo a raya e xuntos poderemos vencelo.